Did you miss your deadline to renew your Medicaid coverage? You can still send your completed annual review form to Healthy Connections Medicaid. You may be assigned to another health plan, but you can ask to come back to First Choice within 60 days of renewed Medicaid eligibility. It's your family. It's your choice. First Choice is the right choice. Renew and choose us. Visit selecthealthofsc.com/renew to learn more. Rama desde Foz. Eloi desde a Coruña. E Noé desde Barcelona. Este é Nada Original, un podcast no que guardamos os capítulos en barrica de roble durante meses para quitarlle taninos, poñerlle taninos. A verdade que non teño nin idea de viño. Algo de sofais, non? Empezamos. Pero roble po viño, bueno, da igual. Como xa dixemos, como xa levamos falado entre nosotros antes de gravar, hoxe queremos ser máis estrictos co tempo, entonces o primeiro tema que traemos hoxe, que anunciamos que nos sumamos a esa iniciativa de Pod Galego, que é ese agregador de podcast en galego que, bueno, xa non recordo como atopamos ou nos atoparon en internet. Foi a raíz de falar en Twitter. Fixámonos os encontradizos en Twitter e caeron na trampa, creo. Non me acordo moi ben, pero foi comentar nos comentarios nun tweet do podcast da Luces, e creo que ao final acabaron nos encontrar. No, a miña duda era si vamos a meternos no Pod Galego en a cuña que metamos do grupo, e se vamos a poñer xa no próximo programa que colguemos, que non vai ser este, ou como vamos a sí, facer? Eu diría que facemos, se queredes, en términos retroactivos, no? Pero xa, bueno, anunciámoslo cando levamos xa 5 capítulos poñendo a cuña de Pod Galego. Paréceme perfecto. É o noso estilo. O noso ointe de Redinger terá que estar acostumbrado a estas historias espaciotemporales, a estas alturas do programa, a estas alturas do capítulo 17, quero decir. 17, 16, non temos claro ni nosotros, en realidad. Eso sábese cando se edita, non cando se grava, non é? Efectivamente. Así que, bueno, será que os pillo moi de sorpresa, non? Sí. Así que nada, bueno, supoño que podemos decir que é un placer estar aí nun sitio máis da internet. Xa veremos se eso nos traeu novos ointes ou non. Unha das cousas que... Bueno, ou nos quitou algún, pode ser. Non sei, non vexo claro o mecanismo, pero todo pode pasar. E entonces propuxenvos aproveitar isto para preguntarvos que faláramos un cachiño aquí de que podcast de Pod Galego escoitábamos ou escoitamos desde que vimos desde que conocemos esta iniciativa, ¿no? Esta página web, basicamente, esta plataforma ou este grupo de xente que se peleou para isto. Entón, quería propoñervos a que falásemos un cacho de se escoitades algún ou se tedes algún aí na lista para entrar, e que comentemos, pues, se os escoitamos os tres, pues podemos falar de algún dos facer un pouco review deles aquí un pouco en directo. Parecevos? Alguén quere empezar en... Eu é que a mí isto provócame unha dúda moral importante. Que eu escuito con frecuencia, non escuito todos os capítulos, pero escuito con frecuencia, e con frecuencia me cabreo con eles porque non me acaba de gustar moi ben como fan o seu programa. Entón realmente non sei se merece a pena que os cite e me polla a rajar deles nesto que debería ser pues, a nosa hermandad. Efectivamente, a nosa bandeira blanca para chegar e hermanarnos con eles, pues empezar rajando deles non sei se será a mellor opción. Pensa que isto vai salir dentro de un ano, entonces igual se nos botaron fora. Temos tempo, xa pode ser que nos fagamos amigos, nos hermanemos, e dentro dun ano xa confianza como para que as críticas señan ben levadas.
Ou incluso un pode ser optimista de todo e decir que as pequenos, esperade que recollo cable, os pequenos inconvenientes que lle vexo ao podcast a estas alturas, pois igual daqui a un ano xa os tenen perfectamente superados. Pois tamén pode ser, efectivamente. Tampouco é que teñan uns inconvenientes que poida articular ou que poida explicar nada objetivamente, nin dunha maneira nada coherente nin construída, verdad? Pero bueno, vosotros escoitades o Derbi 21? Conocéndote, Noé, direi que eu espero que esas críticas tampouco señan tan duras como para provocar enemistade. Non sei se atino, despois verémolo, pero eu non confío en que as túas críticas señan tan duras. Non son unha persona particularmente polémica, non? No. Facer antagonismo non creo que non é o teu estilo. Entonces, espero que as críticas señan ben construídas. É unha personalidade conciliadora. Sí. É o único podcast que escuito, a verdade que cheguei a él porque é o podcast en teoría da revista Luces, non acabo de entender moi ben cal é a súa colaboración ou algo por estilo, porque parece unha cousa bastante independente deles, pero en todo caso, pues, supoño que será un pouco como nos con Poz Galego. Tenen o seu emblema en algún sitio, pero non teño moi claro cal é exactamente a relación entre a Luces e o podcast Café Derbi 21, pero bueno, foi a maneira na que cheguei a eles. É un podcast de tertulia entre tres periodistas de Santiago, quer dicir, como a toda a xente de Santiago, un é de Burela, outro é do Grove, a Paz non me acordo onde é, pero bueno, de todas partes de Galicia, pero unidos, fixeron un podcast en Santiago, que ten a particularidade de que escollen os entrevistados moi ben, quero dicir, moi ben. Se estás metido no Twitter galego dunha maneira un pouco activa, as contas as que acabas seguindo, as que acabas pensando, oye, que dirán esta xente, digamos, que pensará esta xente, pois acaban nos entrevistando a todos. Pero as entrevistas, joder, nunca me acaban gustando, me cago en 10. Xa van 6 ou 7 capítulos que lle teño escoitados de decir, pero non forces o tema ese do que queres falar na entrevista. É un pouco o gran problema que lles encontro é ese. Pero bueno, o gran problema que lles encontro é que a cada semana queren facer unha tertulia sobre un tema distinto e a vez queren facer unha entrevista con alguén, entón acaban forzando ou acabanlle introducindo a entrevista como parte da tertulia sobre o tema do que querían falar eles, e non lles acabo de ver sempre a relación entre unha cousa entrevistar a Ortiga, a Chicho de Ortiga, e outra é falar da verbena ou das festas populares, coller ao rapaz ese que ao final pues, irá presentarse como músico e tal, e facerlle falar de festas populares, pues, non acaba de pareceme que os pon unha posición un pouco rara aos entrevistados. Xusto, claro. O exemplo que escollín é o peor de todos, porque... Sí, é o que te iba a decir, porque xusto eu non escoito Café Derbi, pero si conozo a Ortiga. Efectivamente, a verbena é exactamente a base musical do seu proxecto, non? Sí, claro. Non sei se tes outro exemplo de algún que escoitaras. Pues, tamén entrevistaron a Nuno de Gran Amor e preguntáronlle por Eurovisión e preguntáronlle por un tuit de, como se chamaba aquel país, Paco Arnal, o de Ciudad Futura, que é un como macho que veu a decir nun tuit que ganou cando ganou Eurovisión un grupo de italianos que fan glam rock que fan bandeira da súa libertade sexual e demais, pois o paisano veu decir como que era vestir o régimen ou o mainstream ou o capitalismo cunha bandeira multicolor, apoiar a xente que facía música en Eurovisión. En fin, foi un tuit completamente irrelevante a estas alturas, 3 meses despois de Eurovisión, non pasaron 3 meses.
un tuit completamente irrelevante a estas alturas, un mes despois de Eurovisión, é que por algunha razón pois eles apetecíalles falar deso, apetecíalles basicamente decir o que todo o mundo podría pensar do tuit este, o que todo o mundo dixo do tuit ese, foi o que fixo viral, un montón de xente criticando o paisano por ter feito ese tuit. Os entrevistadores, os rapaces de Café del 21 apeteceulles tamén rajar o paisano ese por ter feito ese tuit e utilizaron como introducción á entrevista a Grande Amore e ao final pues, acabaronlle preguntando ao rapaz de Grande Amore oye, que opinas do tuit ese? O paisano pues, nin vera o tuit, non sei se vera a Eurovisión non tiña gran cousa que opinar. Son exemplos como eses, non sei. Fíjate, estou lendo aquí, entrei agora en directo en Café Derby e vexo esos exemplos que dis e vexo tamén outros. Claro, o título parece como que está sempre moi ben sacado se vira solo o título, fíjate que non me parecería, creo que a priori non me parecería tan mala idea, pero sí que teño a sensación de que non é fácil eso que eles consiguen, que intentan conseguir realmente, ¿no? Con este exemplo que dixeches agora, ¿no? Pues supoño, non sei se un pouco, estásmo contando desde fora, eu non escoitei, pero suena a un pouco que son víctimas de alguma maneira de unha cousa que aquí somos un pouco a antítesis eso, ¿no? Sí. Da actualidade, do ter que vivir da actualidade, e outra cousa que igual non opinamos, non falamos neste podcast outras veces, pero como de que hai que ter opinión pa todo, ¿no? Se ven un invitado que non ten unha opinión sobre ese outro tema, pois quédache un oco aí, non? Esa é a sensación... estou entendendo o que me contas, non é? Sí, básicamente eso. Eu creo que neste podcast só temos falado en antena, se non desde logo falámoslo moitas veces fora de podcast, de que un pouco a pretensión pois, é falar de cosas generales e non ceñernos en absoluto a incluso escapar da actualidade, porque de feito o problema maior que temos é que nos leva un ano editar cada capítulo, entón a actualidade de cando gravamos completamente irrelevante para o momento no cual o editemos, o acabemos de editar e o publiquemos. Claro, eles son máis profesionais que a nosotros. Non é moi difícil. Non está moi alto, pero non, son perfectamente profesionales e dedícanse a eso, en fin, preparan o podcast e levan partes pregrabadas ou partes preescritas, preguionizadas, é dicir, a ese nivel están a anos luz de sí, nós. Sí, outra pretensión, xogan a outra cousa. Xogan a outra liga, É outra liga, efectivamente. Entón, como parte de xogar de outra liga, pues ten esas en fin, eses problemas ou esas deudas que adquiren por estar aí, ¿no? Claro. Bueno, en fin, sin máis, era por empezar rajando. En realidade, tampouco é que se lloga crítica moi grande. É a crítica é que queren xogar a todo. Queren ter un programa de tertulia e queren meter as entrevistas todas as semanas, pero queren facelo todo á vez. Que non fan o programa que a mí me gustaría que fixese. Tú só querías entrevista. Sí, non sei. Bueno, ou non, ou que as entrevistas fluisen todas máxicamente, a tertulia desbordase, chegase á entrevista e a entrevista tuvese... que sei, non sei, ao mellor o programa está ben e simplemente salirles mal. Tamén é verdad que levan, pues, non sei exactamente, non sei se saberás tú, Eloi, que tes a página adiante, pero deben de levar os seus 30 programas e eu realmente levo escuitado 10, ao mellor 12, non sei. Non sei se pasa sempre igual ou non. Non estou contando, pero desde o 7 de outubro do ano pasado levan, polo que vexo así unha ollada por encima, unha semanal, así que sí, levarán uns 30 ou por aí. Non sei se pararían ou farei algún parón por aí, non estou vendo así en directo. Pero a realidade, estou vendo aquí o creo que pode ser, non sei que tal verei, pero no meu caso creo que pode ser un podcast do típico que este suscrito e escoite algún episodio de vez en cando se coñezo a persona.
que sei, pois vin aquí o de Ortiga, igual hasta me interesa escoitalo. Vexo aquí a Sabela tamén. A entrevista do Ortiga está moi ben porque se lles escapa completamente das mãos. O paisano acaba falando de que lle gusta moito comer nun sitio en Tordesillas e fai unha reivindicación que creo que meu primo, polo menos meu primo, mas eu, que tú, se tes un pouco de criterio, tamén deberías compartir, que é que o que lle chaman raxo, o que lle chaman zorza fora de Lugo é raxo con pimentón. E fai unha reivindicación. Eso non é zorza. Efectivamente. Isto non o podemos explicar nosotros mellor do que explica Chicho de Ortiga no podcast de Café de Verbi 21. Así que, se queredes, se alguén me está escuitando, recomendolle escuitar a entrevista de Ortiga un pouco tamén por compensar a rajada gratuita que acabo de meter fai un cacho. Non sei se Javier, tú escuitaste alguna vez o podcast este? No, a verdade é que o único non lles escoitei nada, nin, o sea, de Pod Galego realmente non lles escoitei nada máis que o das gomas pleinas, pero nin lles entrei na web de Pod Galego nin nada. Estoume metendo nun club, digamos, como o puro estilo de Groucho Marx, que si me merece ese club non me interesa, e si me interesa é que non me merece. Bueno, en fin. No, pero bueno, eu estou vendo aquí e estou vendo algunhas que claramente teño ganas de escoitar a ver que tal, Incluso hai unha persona, incluso creo que hasta conozo personalmente a unha entrevistada aquí, así que vexo tamén dixeras ti, non é? Outra xente que é famosa, digamos, na rede en galego, no? Pues Esther Estévez estou vendo ahora, que tamén está moi de moda. E bueno, e outros que seguramente tamén están de moda e ni sequera eu conozo. Miguel de Lira, por exemplo, non vamos, é famoso pre-internet, realmente. Sí, efectivamente. Sí. Así que sí. O sea, é un centreino no se queredes no Gali Twitter, pero realmente ten moita máis amplitude, moito máis un rango moito máis amplio que simplemente ser medianamente famoso no Gali Twitter. Pero está desde Isabela, Carlangas de Novedades Carmiña, está Manolo Rivas como se chama eso? Manuel Pereiro, os directores da Luces. Sí, hai un montón de... Bueno, pues, en fin, un quen e quen da cultura galega millennial, polo menos. El barroquista que escribe en internet. Eu sempre lle vin creo que sempre lle vin escribir en español, ou o mellor é que eu vin no programa este da tele de Juan Gómez Jurado. Sí. Pero creo que en general suele falar en galego, non sei se... unha vez máis, o Club Gali Twitter conta no, eu creo que tamén tuitea en castelán habitualmente. Eu non sabía que era gallego. Me parece que é profesor da Universidade de Santiago e traballa na Cidade da Cultura. Non sabía hasta que escuitei a entrevista no Derbi. Sí, nesta entrevista, vale. Sí. No. Eu tampouco, pero... Eu xa sabía, creo que non sei, tiña asociado que era na Coruña, pero de que era da Coruña ou que ou non sei se afincado, bueno, vamos, non sei, pero xa o tiña como galego. Debeu non contar, algún momento no programa, neste programa de Juan Gómez Jurado, que non me acordo como se chamaba ahora mismo o nombre, que sí, el condensador de flujo. Eu conocino ali, bueno, a raíz de eso, pues seguino, teño visto algunha cousa que fixo por aí. Pero sí, realmente teñen un bon cartel de entrevistados, hai que decirlo, non? Non sei, digamos, se xa tiña os contactos de antes, pero bon traballo por Café de Derbi, polo menos sobre o papel, e xa escotarei, non é? Xa che direi a ver se comparto a miña frustración personal. A tua frustración personal, non? Pero... Bueno, unha vez máis, vou a concluir, non é que non me pareceron tan duras as críticas como para que nos voten nin deste nin de ningún club. Pero espero que nadie se cabree, espero que... No. Para empezar, espero que alguén nos escuite, e no caso de que nos escuite, pues que non lle pareza mal. No, está claro. O peor que pode pasar é que Bueno,
Pero que non vai pasar é que te chamen para entrevistarte solo para rajar. Sería unha baixada de nivel importante por parte da revista Luces. Correcto. Un especial de verano, que non e teñan os reporteros, os presentadores. Empezar en El País e acabar entrevistando a min é unha baixada de nivel bastante importante. Bueno, tú no xa dixetes que non escoitas ningún máis do catálogo, non? Eu escoitei algunha vez o de... Bueno, algunha vez creo que leva 3 programas. Escoitei probablemente un 80% dos seus programas, é dicir, o de Hola, son Mario, o youtuber galego que agora empezou a facer un podcast, xa vos digo, creo que leva 3 programas, e puxen algunha vez mentre estaba traballando. Pero, bueno, sin máis, non me resultou frustrante ni nada. Non hai nada que comentar. Ese nada de polémica. Ai, Dios mío, se chama. Sí, ese vino por aí. Leva poucos programas, verdad? Porque eu creo... Leva poucos programas. Fixo un programa que foi o primeiro con rapaz que sacara unha canción... bueno, enteraste despois da polémica da canción do verano da Televisión de Galicia? No, vale, non sabía que había canción de verano. Vale, entonces isto é completamente irrelevante para dentro dun ano cando editemos, probablemente se haya que cortar e ademais estamos quitando o tempo do sono meu primo, sei que é maravilloso, pero vou contar igual. Conta. Todo isto veme porque o podcast, o primeiro capítulo do podcast de Hola, son Mario foi con Miguel Silva, creo que se chama, non sei como se... É anteriormente conocido como o Aquele, tiña un canal de YouTube fai un par de anos, pero desde entonces pues, parece que o borrou, creo que aprobou as exposicións de profesor e dixo, bueno, mira, non quero problemas cos pais dos alumnos. Esta é a miña suposición, non teño idea, estou falando por falar, pero bueno. O caso que o rapaz pues, facía vídeos de cultura pop en gallego, os primeiros vídeos que lle vi, o rapaz ou aquele, non... Os primeiros vídeos que lle vin foi falando da importancia da normalización do uso do gallego en televisión española, que foi pola participación de Isabela en OT. Fixo naquel momento, naquel bravo que fora unhas cuantos vídeos que máis ou menos fun seguindo, e despois fixo unha canción que foi nombrada Canción do Brao pola Televisión de Galicia, nunha especie de concurso que fan, que non acabo de saber moi ben como funciona. Sería no lugar, me imagino. Sí, algo teria que ver co lugar, creo que participou no lugar, e despois a outra particularidade que tiña era que a Televisión de Galicia fixolle un videoclip, entonces o rapaz cantaba unha canción como de reggaetón pachangueiro, completamente de coña, que se chamaba Que a fin do mundo nos pillara volando. Entonces alguén de Televisión de Galicia dixo fin do mundo Finisterre, entonces mandaron o rapaz aquel a bailar no medio das pedras nun acantilado en Finisterre, como gilipollas bailando diante do troco, que o pobre pues, non se mataría de milagro, pero bueno, aí lle quedou eso. E despois eu vos digo que borrou todo o que fixera el pola súa conta en YouTube. E agora se o buscades, pues creo que o único que aparece pues, é o videoclip seu eso bailando en Finisterre, que además tamén será a miña cuñada, un random fact, pero bueno, total, que non me enterara de nada disso. Non me extraña, pero ao non salir a tua cuñada bailando no videoclip, pues tes menos incentivo que a mí. Pues total, que o concurso que Cholas que ganou o rapaz fai 2 anos, pues volveron a convocar este ano e fixeron unha canción de Brao, nombraron ontes, creo que foi a canción do Brao 2021, e válgame Dios, é unha cousa, decían por Twitter que era que tiña Gadis vibes, que era Gadis Spirit, pero o cubo, é dicir, non hai unha lista de Orballo, a Xouxer, a Loupiña e tal, pero porque non lle quedaron eso que vin aí en Twitter, eso era a canción del verano a canción 2021 da TVG. A canción do verano, sí señor.
Canción del verano, eso estaba en castellano mitad dela. No, hombre, no estaba en gallego. Estaba en gallego. Costoulle encontrar todas as palabras en gallego, estuvo buscando no dicionario Xerais, pasou unha tarde inteira. Si solo dixo 3 palabras en gallego, despois, bueno, o resto non, a verdade que non lle prestei atención, pero aluminio e orballo. Vin un extracto de eso, que solo debín de ver 10 segundos solo, nos que salían esas canciones, esas palabras solo fora de contexto, inconexas, pero... Estuvo buscando unha bolsa do Eroski. Vosotros tedes a bolsa esta do Eroski coas palabras favoritas do gallego, que son as míticas palabras de mis palabras favoritas del gallego son alumiño e axouxe. Sí, até. Pues le usaba a bolsa do Eroski e dixo, a ver como facemos que rimen todas estas, foi salindo algo. Isto é unha rajada, isto sí que é unha rajada gratuita. A muller esta non me fixo nada. Todo o que teña que ver con las palabras máis bonitas del gallego. Véselle todo lo que sana e ben intencionada, non teño nada en contra dela. Pero sí, un pouco mis palabras favoritas del gallego son orballo e polvoreta. Non podo estar máis en contra, o sea, tes todo o meu apoio para rajar de todo o que eu lá as miñas palabras favoritas del gallego, porque é contrario total a normalizar. É que é un problema que ves, volvamos a rajar dos cidades do 2021. É que é un problema que lle contra del 2021. Pues, escutas a opinión dos paisanos e dices, claro, estou de acordo, pero é dicir, era o que decía, como se chamaba, Tom Lehrer, que decía que hai que ter unha o sea, hai que ser particularmente valiente, non? Para levantarse nun café e decir as cousas que todo o mundo, exactamente as cousas que todo o mundo opina. Pero hai que como que ter claro que a tua opinión importa ou algo polo estilo. Sí, claro que se lle dices a que fixo a canción esa, pues tamén dirá, estou un pouco estas narices que sempre utilizan as mesmas palabras. Pero supoño que cando te pos a escribir, pues, oye, vas facendo o que buenamente che sale. Se non che sale mellor, pues falo peor. Ao final é... Bueno. Son buenísimos recollendo cable, verdad que sí? Eu creo que... igual por eso... Por esa capacidade de recoller cable, non é por eso que penso que todas as críticas non son tan duras, non sei. Se é así é que funciona a recollida. Sí, pode ser. De todas formas, non é... Eu cando dixen que a canción que estaba en castellano é porque, vale, sí, as palabras son en gallego, pero eso non é gallego. Eso pensarono en castellano e traducirono e meteron esas palabras forzadamente, o que sei. É que por de todo, que se te podes escutar as cancións, en realidad non é que seña unha lista de mis cancións mis palabras favoritas del gallego. É dicir, é unha canción de mis tópicos favoritos de Galicia. O sea, non lle falta... Sí. Non dice California... É un anuncio de Gadis. Sí, é un anuncio de Gadis. Non dice California, pero porque ao mellor non se lle ocurriu. Que dices... A mellor non eu nunca, pero é o mesmo espírito, é Gadis Vibes completas. E bueno, que sí, que escoitei a Iris Mía. Non é tú, Rama, tú xa dixeches que só escoitaches un, non? Eu, sí, só escoitei un e o das gomas planers, porque, bueno, busquei non busquei, simplemente esa sigo bastante en Twitter, ou o algoritmo pon máis sempre diante a rapazas que o fan sí, acabei nas escoitando. É un podcast, bueno, pois non son, digamos, periodistas profesionales como Café Derby 21, pero francamente tampouco xogan na nosa liga, están un paso por riba. Digamos que serían, si os do Café Derby son os da Champions, pues estas serían o Rayo Vallecano. E nosotros estaríamos ao nivel do Depor. O a Londres, ¿no? Sí. No, nosotros estamos no campo de barro cando non nos toca ervar no Cascabeiro, no... Como se chama o campo de Foz? De Foz ou Martínez? O Martínez Otero, joder. Pues no Martínez Otero. Eu este tamén o escoito, o Rama, a raíz de... Eu creo que mencionamos... Devino de mencionar. Eu creo que sí, que non lo recomendaches ti. Eu non nos conocía do Twitter ni nada deso, nin me saliran no algoritmo. Teño que dicir que en parte porque coa miña aplicación de Twitter non me salen esas cousas.
Tú escapas os algoritmos faz se ben. pode, sí. Entón esas modernetes non me aparecen. Na Wikipedia ainda non lle saliron. Entón contas... Nos trending topics da Wikipedia ainda non saliron. Eso é. Pero tamén levo escoitado casi todo. Sí que é verdad que, home, claramente preparan os temas. Poden che gustar máis ou menos, pero elas preparan os temas, ¿no? Levan además os títulos son de pues, un tema, pues non sei, o último que escoitei foi o da roupa interior. Ese, pues bueno, aínda que igual é o tema que menos tiñan que preparar, porque igual non é un bo exemplo, fago como non é, pero pues, como eu, pues, non sei, por exemplo, estou aquí buscando metres en directo na página web, a ver se me salen aquí, pasa que están, a verdad que Pod Galego non está en orden, non sei en que orden, cal é o orden que siguen, pero estou vendo aquí, pues, os coidados, as mulleres e poder, migracións, adiccións, pues sí que levan pues, máis ou menos os temas preparados e acotados. Además, a min o que me gusta é que aí, para levarlle a contraria a Noé, bueno, levarlle a contraria non, é que o fan millor. Estas rapazas sempre invitan a outra persona do Gali Twitter que teña relación co tema que van a falar esa semana. Entonces, digamos que en vez de dar a súa opinión de pontificar as 4 rapazas que fan o programa, pois pontifican 5, 4 máis a invitada. Nada, eso nese sentido non é unha entrevista ao uso, sí que é unha especie de tertulia, pero usan ben o comodín dos invitados e da xente, digamos. Eso sí, o que pasa é que non o anuncian como en Café Derby. Nin, claro, é outro nivel tamén de entrevistados, pero digamos, esta semana van estar pois a Nea Barros ou a Izaguirre, MV Izaguirre, etc. Que son entrevistados perfectamente factibles que estén tamén no del 21, en realidad. O sea, ambos os dous. Eu as entrevistas que trouxeron, creo que me deu o mellor escoitei, pois non sei, dos 18 capítulos que teñen, eu o mellor escoitei os 12 primeiros ou algo así, non sei se me saltei algún. Teño que dicir que non conocía a xente que levaban, pero sí que é verdad que a persona que traen, pois realmente é unha tertulia que é como pues bueno, a quinta persona é como unha máis, realmente, non? E teñen aí falando do tema, cada unha opina, elas mismas pues de alguna maneira, no, que queren dicir pues estamos hai miles e miles de podcasts e outros formatos onde están os homes opinando de cousas que poden saber máis ou menos, pues aquí vimos unhas mulleres a facer o mismo. Por ejemplo, como este mismo. Como este mismo, exactamente, como este mismo, coa diferencia de que digamos son mulleres dai o nombre, no, que veñen a opinar e fan moi ben. Eu, a verdad, non, o sea, pódeme gustar máis ou menos a opinión, podo coincidir máis ou menos na opinión de cada unha delas, ou pódenme gustar máis os argumentos que teñen para unha ocasión ou outra, pero en general, pues, saben o que van, eu creo que un pode saber claramente o que ven a escoitar aquí neste programa, e nada, está ben. Eu a verdad que teño os escoitados, xa vos digo, non opino nin lógicamente, ¿no? O mismo que elas en moitas cousas, pero bueno, a verdad que suelo escoitar con interés, entretenidos e bueno, está, non sei, están ben, vamos, non provei a raíz a recomendación de Rama e funas escoitando tamén, non, a verdad que non teño así críticas moi duras, xa vos digo. É verdad que unha delas é ilusista e a verdad que pues claramente pues a realidade é que aprendo palabras, porque eu non, o sea, moitas veces pues simplemente son palabras que eu non oí na miña vida e aprendo así en directo, non vou decir que me moleste, pero non, porque non me molesta, pero son palabras que pues vamos, totalmente desconocidas para mí. Non sei se para ti, Rama, bueno, se pasou o mismo. Pero, digamos, tú polo contexto, a palabra, non digamos que non te quedas sin información. No, digamos, claro, que a palabra,
Vale. Claro que non. Vale. Aparte, solo é unha delas. Que sei, Sí. outro día falaban, por exemplo, no que escollei eu, no capítulo da roupa interior, que titularon Bragas, unha delas di cuecas. Sí. Que, pues bueno, como xa comentamos algunha vez, o meu nivel de portugués non é moi elevado, é unha palabra que entendo que en portugués se di igual, se di cuecas, e eu nunca tuvera que dicir e nunca mo contaron nas aulas de portugués. Claro, digamos, nun ambiente profesional de Claro, portugués claro. non che vai salir moi habitualmente. Exacto. Sí. Nas clases de portugués que me deron na empresa para ir a vender software a Portugal, pues lógicamente cueca non era unha palabra que estuvese aí no tope da lista. Cueca é portugués europeo. En portugués brasileño non se di igual. Mira que pensei eu que a experiencia do meu primo en Brasil non lleva a dar moita opción de saber como se decía Braga en portugués, pero vese que sí. Sí, bueno. E hasta aquí puedo leer. Desta mesma persona que fala en surrealismo, además que, unha vez máis, tampouco conozo, pero sí que sempre quere traer referencias brasileiras ou lusofalantes. Barre moito para a casa. Barre moitísimo para a casa. As cousas ás cuales o resultado ás veces é que queda forzado e outras veces é que me trae cousas que de outra maneira non estaría exposto porque, pues, bueno, a realidade é que non teño moitas pues eso, referencias de Portugal e de Brasil. Non teño, pues bueno, unha vez máis o meu mellor contacto de Portugal son as historias que nos trae Rama, que pasou tempo ali en Portugal e Brasil, e un compañeiro de traballo que é portugués, pero pues bueno, pues lógico, como polo mismo motivo, pues non, ás veces non falamos de moitas cousas moi profundas da sociedade lusa. Aparte, eu creo que Portugal a mí dá a sensación de que non temos nin idea de Portugal en general, quero dicir, como sociedade, que Galicia non ten nin idea non ten moita idea de Portugal. A mí a sensación de que é bastante desconocida, non? Eu tamén o penso. Sí, estamos quitando eso, a sociedade, a parte minoritaria, sin ánimo de ofender a nadie, minoritaria, que é reintegracionista e que fai ese esforzo por embeberse na cultura portuguesa, que os hai, pero mayoritariamente damos vivindo totalmente de espaldas aos vecinos. Sí, total. E non só Galicia. E viceversa. España igual. Sí, é viceversa, porque en Portugal tampouco teñen moita idea de que aquí arriba falemos algo parecido ao deles, nin de... Quero dicir, non... En Portugal teñen pouca idea, en general, de Galicia, do galego e de... Eso, de que aquí nesta esquiniña do noroeste que falamos algo parecido a eles e que nos entendemos bastante ben. Tiña a sensación de que en Portugal, de Portugal, de Galicia, así máis ou menos, polo menos... de Oporto para arriba, sí, obviamente, pero que va, no Algarve non sei, que nunca tuven, pero no resto vennos como español. Totalmente. A ver como nos van ver, a ver. É complicado non ser cuñado, joder, estamos aí intentando, esforzándonos no Algarve. Meu primo estuvo ali, pues, canto viviche ali? 6 meses fai 10 anos. Vivín 6 meses, fai... Sí, non... Igual xa 10 anos, E aquí estamos opinando sobre se a sociedade portuguesa conoce ou non conoce España. Incluindo o Galicia, non sei se no Algarve, porque non estuve. De visita, digamos, non vou todos os anos porque me faltou 2020. Pero o resto fun todos. Sí, eu tamén teño estado por ali e bueno, a veces falo con, o sea, teño falado con clientes e ás veces falas con clientes e lógicamente pues non estás todo o rato falando de traballo, non? Igual xa non vamos por ali, pero bueno, teño ido a dar algún curso, algunha cousa desas e pasas o día ali e ao final pues tratas coa xente tamén, non? Lógicamente... Cando vas dar cursos ali, dalos en inglés, en castelán, en gallego, guión portugués. Eu as últimas veces que estuve por ali por, digamos, por videoconferencia, eu tiro do meu portugués imperfecto e non me poñen problemas. Pásame menos ahora porque temos un compañeiro que é portugués, entonces basicamente o André é quen fai o traballo duro. Pero
pero en general non tuveron problema. Tiña a sensación, de verdade, de que en Portugal, pois, teñen un pouco, ou non viven tanto a espaldas de España en xeral, como en España vivimos a espaldas ou a costas de Portugal. Bueno, o caso de Galicia é todavía un pouco, dixeras ti, como que nos entendemos mellor, aínda é máis sorprendente, non? Pois mira, a referencia que tiñan compañeiros meus de traballo sobre España era ir a Badajoz a comprar caramelos. Que ven sendo que os gallegos vamos a comprar toallas a Fortaleza. Comprar caramelos, joder. Comprar caramelos, sí. O dos caramelos en Badajoz é o que os lisboetas entenden por España. Ou entendían hai 10 anos. Digamos, o mundo abriuse un pouquiño máis, pero... Bueno, en calquer caso, isto, igual que antes, non é? Empezou como unha crítica, pero eu tamén vou recoller cable un pouco, e dentro de que ás veces me parecen forzadas, pois ao mellor fai falta que se force un pouco, porque pois a realidade é que pois, igual non ten tanto sentido que vivamos de costas aí a eso, non? Pois, non sei que cousas vamos sacar, pero... Eso é un tema, ou eso toca un tema que me apetecería sacarvos algunha vez, pero claro, igual ahora mesmo non é o momento. Últimamente estuve escuitando música en gallego. Bueno, xa falamos de Ortega de Grandamore, estuve escuitando Ortega de Grandamore e tampouco moito máis. Pero bueno, é unha cousa que me escama sempre é que moita xente lles pregunta porque fan cancións en gallego, porque fan música en gallego, e eles ao final sempre acaban recurrindo á contestación de, bueno, que eu faigo a miña vida en gallego, eu son de Burela ou de Freixurfe ou de tal, e ao final levo toda a vida facendo a vida en gallego, pois é no idioma no que debería facer a miña, o sea, no que me resulta máis natural, etc., facer as cancións. E ao final sempre acabas non escondendo, a ver, non sei, escondendo a intención política, igual realmente non ten ninguna intención política, pero dame un pouco a sensación de que se faz música en gallego e non a faz en castellano, algo de, non digo de intención política partidista ou tal, pero algo de... Bueno, reivindicativo, queres dicir? Sí, é que non quero decir reivindicativo, nin quero decir activismo, pero están facendo adrede. Pero, claro, a ver, nosotros estamos facendo un podcast en gallego. Efectivamente, porque... Temos algún... Eu non teño ningún tipo de activismo detrás, Eu falo en gallego no traballo habitualmente, falo en gallego, porque, bueno, na empresa a maioría sí que son de Lugo ou da Coruña, ou tal, non hai moi pouca xente de fora, e falamos en gallego. Como, por exemplo, na obra na que estou agora, entre vascos falan en vasco. Pareceme cosa máis normal do mundo. Ainda que o vasco a min me sone a algo que totalmente incomprensible e lles teña que preguntar de vez en cuando, oye, traducidme. E eles, en cambio, o gallego entenden. Casi sempre. Cando falamos entre nós, poñen a orella e entéranse de todo. Tú cando, eu o que penso, tú agora estabas dicindo isto e podría entender que quixeras decir que pues, tú cando tomas esta decisión, se é unha ocupación da que depende o teu sustento, eu entendo que tú fagas un cálculo económico de alguma maneira e penses de verdade, se fago en galego, penso que vou ter máis ouvintes ou vou vender máis discos ou me van máis escoitar en Spotify. Eu entendo perfectamente que cando se a música é o seu sustento, entendo que fagan que ese cálculo, máis que o cálculo político e reivindicativo, seña un cálculo económico, lógicamente. Nosotros aquí, como non hai ese cálculo, pois ni no fixemos, non? Eu non creo que a xente, estes dous chavales que falades, a Ortiga e Grandamore, eu dudo moito que fixeran ningún tipo de cálculo económico para decir por onde querían orientar a súa carreira musical. Eu creo que fan música para pasalo ben e colgan, teñen éxito ou non teñen éxito, pero fan en gallego porque fan a súa vida en gallego, igual que pois un chaval mallorquín, youtuber, pois falaba en mallorquín, facíalle gracia a xente, tamén tuvo éxito. E igual que pois eso, xente normalmente, pois tú no teu, digamos, non creo que, bueno, sí, agora que teñen máis repercusión, pois aspirarán
digamos, dedicarse a esto profesionalmente e irán, pero que acaban de empezar, tanto un como outros exemplos que puxeste. Entonces... Non me podo creer, Rama, que sí que me podo creer que tú a música empeces medio de broma, pero entonces pues fala no idioma no que faz a túa vida, ¿no? Perfectamente, ¿no? Eso sí o entendo, pero que nunca se che pase pola cabeza de decir quizás é o momento de cambiar en nunha dirección ou noutra, porque pues podes facer, quero decir, creo que pode ter todo o sentido do mundo, ¿no? Pero cóstame creer que en ningún momento pensasen vou mudar ou vou facer unha canción puntual nun idioma ou noutro e que pensasen isto vai ter máis repercusión ou menos repercusión. Cando é teu sustento non me podo creer que en algún momento non pensasen. Sí, eu entendo que efectivamente, é que eu entendo que o tenen que pensar, que é razonable que o pensen, é que se están tomando a decisión de facer cancións en gallego, en este caso máis Grande Amor e Ortiga, creo que fai máis cancións en castelán, a verdad, que hai un... É que non sei como chamar, non quero decir un afán reivindicativo, non un afán... Pero sí, unha resistencia, que un querer facer a tua vida en gallego, sabendo que económicamente pues, che sería máis rentable non facelo, mellor. Tampouco ten por que ser así de que por ir a un idioma que fale menos xente penses que te vai ir peor. Eu non sei se fostes ainda falaba eu coa miña parella estes días por outro tema que non ten nada que ver, no? Pero nos anos 2000 había moitos artistas españois así desto que se chamaba o que se fai chamar así indie, que cantaban en inglés e empezaron as súas carreiras en inglés e nos 2010 moitos desos cambiaron ao castelán. Eu teño a sensación, non sei cal sería a conta que votaron, pero igual no momento que cambiaron non penso que tuvera que ser reivindicativo nin que por pasar do inglés, un idioma claramente máis mayoritario, ao español. Bueno, claramente máis mayoritario, pues igual é debatible, porque non sei o que sacan en Latinoamérica, ¿no? Pero digamos que cambiaron e non creo que eu creo que estás dicindo todo. Creo que o público de un grupo indie español está mayoritariamente en España e se queres no mercado latino, e que anda facendo as cancións en inglés para intentar venderlas ao mercado británico, pues que en fin, non sería un cálculo que non digo que fora o que facían Dover ou Sexy Sadie no seu momento. Dame a sensación de que facían as cancións en inglés porque as referentes que tiñan eran cancións de grupos que cantaban en inglés e que era o que facían. Tampouco o sei. Non sabemos. Pero dudo moito que a súa intención fora decir voume facer un número 1 en Inglaterra, salir no Top of the Pops e entón teño que facer que cantar en inglés. Perralleiro. E a diferencia con cantar en catalán, cantar en vasco ou cantar en gallego, joder, é que ao final o público objetivo é o mismo que si... Non é o mismo. Claro que non. O público vaste ceñir ao público falante do teu idioma máis local, pero... Recordemos o algoritmo, eu creo que vas ter máis repercusión, digamos, Grande Amore, por exemplo. Eu creo que Grande Amore quere salir en Radio 3, ou está contento cando sale en Radio 3. Ortiga está contento cando sale en Radio 3 e cando actúan en Madrid teloneando Novedades Carmiña. E ao final, eso seríalles máis fácil se actuasen ou se fixesen cancións en castellano. E en lugar de eso están facendo en gallego e están dicindo, oye, no caso de Grande Amore, que lle teño escutado unha entrevista, está dicindo, oye, as cancións salenme mellor en gallego porque as sinto máis, o que seña, se estuvese escribindo en castellán teria que andar non traducindo, pero pensando que como expresarme, en gallego sale máis automático. Entonces estou me fiando de que as cancións que vou escribir en gallego serán suficientemente boas ou serán mellores que as que escribiría en castelán, e que entonces pues me valerá para ter éxito a nivel nacional, aínda que seña cantado en gallego. Pero claro, realmente grupos que tuveran éxito a nivel nacional cantando nunha lengua nunha das outras lenguas cooficiales, joder, tampouco hai tantos, No.
Pero non se, igual é que o mundo de hoxe pois, é distinto que de fai 10 anos, aínda que todo... Eu teño, por exemplo, a Serrat triunfou cantando en catalán, despois pasouse ao castellano. De Galicia, Andrés do Barro escoitabas en toda España. En castelán. Bueno, pero empezou en gallego tamén. Non sei, de Grande Amor, a verdade que me sorprende que digas que empezou que sonou en Radio 3 e tal. Eu pensaba que era un chaval que colgaba a súa música en Bandcamp e listo. No, ten sonado xa saliron en Radio 3, creo que con o Ayatola xa tuveron certa repercusión, desde logo o disco novo seu ten salido unha vez. Non te digo que sonen todos os días, pero ten salido. Pensaba que estaba a un nivel máis amateur, a verdad. No, ojo, é profesional, representante profesional, saca discos tal, o que sei. Non, home, seguirá sendo camarero ou que seña, meu pobre. Pero xa lle estará empezando a dar para vivir. Non creo que seña tan amateur como pensas. Sí, no, por iso recollo cable porque estás máis enterado. Creo que xa te gusta el título para o capítulo, non? Hoxe mencionastes exemplos de fai moito tempo en xeral. Nós non lle facemos moito caso, pero vosotros pensades que as recomendacións de hoxe en día, igual, bueno, eu son o primeiro que fuxo deso, no? Pero pensade que igual hoxe moitos artistas pues, teñen que estar pensando en que fai o algoritmo. E o mellor algún botou a conta e pensa que é mellor, pois o mellor ter menos oyentes, pero que teñan máis reproduccións, ese tipo de cousas, aínda que non vayan petar hasta o último pueblo de España e vayan á verbena de Murcia, pois o mellor o cálculo económico é que elles mellor cantar en galego e petalo máis en Galicia que petalo menos, pero en toda España. Sí. Por exemplo, vosotros conocedes a Bala? Mira, eu conozoas de velas na Resistencia. Sí, pois Bala é un grupo, pois saliu na Resistencia, é de rock tipo stoner, e cantan mayoritariamente en castelán, non sei se teñen algún tema en inglés, pero gravaron no seu disco de debut, creo, unha canción en gallego. Non sei donde exactamente, pero preguntaronlles nunha entrevista que por que gravaran en gallego e dixeron que foron a imposición da discográfica, que é unha casa alemana. Mira tú, como Pod Galego que nos impoñeu gravar en galego. Tamén é unha casa alemana, extrañamente. Bueno, eu non sei se a miña reflexión, non sei se chamalle reflexión, pero en todo caso non sei se está moi claro que nacei por que nacei o lusismo con eso, pero bueno, non sei se... No, pero a ver, é un tema moi traído porque estamos, o sea, eu mismo estamos falando hoxe de Pod Galego, que non deixan de ser podcast que se gravan en galego, e se alguén os entrevistase, serían susceptibles en que lles preguntasen: "Oe, por que faz o teu podcast en galego?", no? Te sería moi susceptible que toda esta xente, se algún o peta, que lles preguntasen por qué, no? Bueno, por eso creo que este debate que trouxeches creo que ven moito a conto. Eu creo que non coincido totalmente coa túa percepción, non é? Vexo o punto de vista máis polo tema económico, pero a mí eso pareceme curioso, non? É dicir, a miña percepción era que normalmente contestan eu fago a miña vida en gallego e estou utilizando o gallego na cultura, pero dunha maneira completamente involuntaria casi, e non son para nada agresivo nin tal. A miña percepción era que sí que había unha certa reivindicación de facer a vida en gallego ou de realizar estas actividades económicas, que ao final o que son en gallego, pese a que lle coste cartos, e que, por tanto, o que decían eles era unha justificación, pero non era de todo certa. A túa percepción é que é unha justificación que non é de todo certa, pero porque, ao contrario, lle sale máis a conta escribir cancións en gallego. Non digo que lles non digo que lles salga máis a conta. Digo que non me podo creer que cada un destes grupos, persoas, nalgún momento non se debatisen
en utilizar un outro desde o prisma económico. E logo cada un tomaría a súa decisión, que é unha decisión de predecir o futuro, no cual eu non me vou meter a predecir o futuro, pero entendo que cada persona puido chegar á súa decisión facendo unha predicción e que se puido acertar ou non. Pero non me, a miña parte principal do argumento é que créome que non teñan un intento reivindicativo. Creome que algúns sí e que outros non, pero non me creo que a decisión económica ou o pensamento económico non o tuveran aí. Cada un deles, dos que viven deso. Sin embargo, créome que non hai... Dos que viven deso, ningún, pero cantos hai facendo música que non viven da música? Sí, no, mismo, a gran maioría. Bala que mencionaches no episodio na entrevista a Resistencia mencionan que non se dedican en exclusiva a música, que de feito quedou Broncano sorprendido, en plan de, eu creo que igual non as conocía e non sabía a percepción, a repercusión que tiñan, e quedou, que non vivides exclusivamente disto. A quen me trouxeron para entrevista? Sí, creo, quedou así totalmente no momento. Trouxeron para dous músicos a bater. Sí, total, foi así total. Bueno, algo lles daría porque lle fixeran a sintonía para a vida moderna, digo eu. Mira, non sabía esa historia. Fixeron ya para os últimos capítulos da temporada, sí. Bueno, sabes tú máis que nosotros. Sí, non nos conocía, pero bueno, me parece moi interesante o asunto ese. Rama desde Podgalego. Eloi desde Podgalego. E Noé desde Podgalego. Podedes escoitar Nada Original e outros podcasts en galego en podgalego.agora.gal. Agora ou agora? Bueno, pechamos o tema Podgalego. Eu hai un que vos teño que recomendar. É que tú dixeche que te suscribiras ou que apuntaras na lista un montón e falache solo de un, non? Entonces, que tal a túa experiencia, entonces? Un montón non, pero sí teño un que para min quedouse, que é o Té con gotas. O de Inglaterra, non? Sí, que non sei se vosotros escoitastes ou tedes, pero vou vos ler a descripción. Podcast sobre ideas e actualidade no Reino Unido, e falaremos das últimas novidades do que está acontecendo neste país. Entrevistaremos a galegos e galegas que estén traballando en cousas interesantes que paga a pena aprender. A min gustame este podcast que, ademais de que digamos que no tratan son dous periodistas, creo que son periodistas, non sei se teñen algunha outra profesión, pero que viven no Reino Unido e tratan os temas sempre con ese doble punto de vista de comparar, se queres, coa situación en Galicia, ¿no? Pues, por exemplo, un que escoitei fai non moito, escoitei dous fai non moito que son o das oposicións ou acceso á función pública e a BBC versus a CRTVG. Entonces, tratan así os temas con ese doble punto de vista, ¿no? Desde o punto de vista do Reino Unido e o punto de vista de Galicia, ¿no? Lógicamente hai temas que son máis Reino Unido e outros temas que son máis, a lo mejor, ou mellor máis galegos, ¿no? Por exemplo, cando falaron varias veces do voto rogado, ese tipo de cousas. Pero a verdad que gustame moito como está tratado, gustame como tratan os temas. E falan de voto rogado, con lo cual, se hai un podcast que fala de sistemas electorales, pues interesanos automáticamente, ¿no? Sí, pues a mí a realidad que sí que creo que son incluso non son para todo o mundo, creo, porque teñen varios episodios e podense tal, pero por exemplo a min sí que me contaron un pouco unha perspectiva histórica que non conocía do tema do voto rogado, ¿no? Más do que está pasando hoxe en día. Así que enseña e entretiene. Nese sentido, eses dous que vos dixen, o das oposicións e o da CRTVG, pareceme episodios moi bons, a verdad, e tamén, pues, coa xente que traen de entrevista, que creo que en xeral non son xente famosa, pero, pues, por exemplo, trouxera unha muller que leva traballando 20 anos na BBC, ou unha persoa que leva en non sei que City Council de Escocia tamén traballando moito tempo, é unha persona que traballa na CRTVG, por exemplo, neses episodios. Non escoitei moitos, estuve escoitando así, deben levar bastante tempo,
E nada, eu a verdade é que recomendo a todo o mundo que nos esteis coitando e a vosotros dous, non sei se todos, pero a verdade sorprenderíame que non fose desatopar episodios que vos gustasen nese podcast. O das oposicións é unha cousa que teño falado con amigos estranxeiros e que flipan do sistema de oposicións que hai en España, da imposición esa de estar 4 anos apartado do medio laboral, do mundo, estudiando, preparando para as oposicións, que iso parece que normalmente o que se fan é empezar con contratos temporales para a propia administración, que é unha cousa moito máis fluida e moi distinta, non? Ao mellor me interesaría saber, non sei se é o caso en Inglaterra tampouco, interesaríame ese capítulo que mencionaste antes. No, pois eu creo que además dos que escoitei varios, no? E algún lógicamente gustaronme, ao mellor escoitei, non sei, 6 ou 7, pero a verdad que de momento creo que está para quedarse, aínda que xa vos digo, non os escoitei con ese ánimo de actualidade, aínda que é verdad que tratan temas de relativa actualidade ás veces, pero bueno, salvo que a un lle repela moito os temas británicos, que pode haber de todo, non? Eu diría que pode ser. Bueno, tamén teñen moitos que venden os coitei que son moi de temas políticos, non? De temas políticos do Reino Unido, do Brexit ou de pois bueno, non sei, estou vendo aquí un que ainda nos coitei, non? A ruptura do independentismo escocés e a veces pois de temas de Irlanda do Norte, por exemplo, con este último da Guerra das Salchichas, que foi o último que eu escoitei. Pero, xa vos digo, a min dos que oín, é o que máis me gusta de Podgalego e vamos, na lista non vi ningún tampouco que me chamase a atención máis que ese, así que nada, para min, un thumbs up para Miguel Rodríguez e Duarte Romero. Bueno, na lista ven algún que ese apunto porque ten boa pinta, verdad? Na lista ven algún que me chamou a atención, a verdade, o de Balea Vermella. Eu vou lle dar unha oportunidade, polo menos, que son o podcast de Javier Balea e Raíña Vermella. Será divulgación científica. Será divulgación científica, efectivamente, porque ao que se dedica Raíña Vermella non sei exactamente, bueno, non sei, vino na lista, ten boa pinta, xa te contarei. Sí, Raíña Vermella é psicóloga no Sergas e ademais dedícase moito á divulgación. Correcto, sí. E Javier Balea traballaba na Radio Galega con un programa de ciencia. Que Javier Balea traballaba na Radio Galega con un programa sobre ciencia, sí. Bueno, pois moi ben, pode ser que tamén lle dé unha oportunidade. E a verdade que despois só escoitei un máis, pero non só escoitei un episodio, pero pasoume unha cousa curiosa que é o de Castañas no verán, e escoitei un episodio que entrevistaban a un grupo de enxeñeiros en fronteiras, que nosotros tres aquí xa conocemos, no? Pero basicamente é unha organización sin ánimo de lucro que creo que naceu na Escola de Camiños da Coruña, entendo, non? Sí, creo que sí. E bueno, dedicanse pois a desenvolvemento desde a enxeñería civil, se credes, non? Tiñan un episodio no que falaban da auga e cadrou que pois foi o que dixen, vou darlle unha oportunidade a este. Carai, falaban de auga nun podcast con ese, non falarían con Sabela. Como? Perdona? Non falarían con Sabela Pan, ou? Pois eu non sei se con Sabela Pan, porque non me acordo, pero sí me acordo que falaron con un rapaz que sí coñezo tamén, que non sei se conocedes, que se chama Miño, e tamén é das Pontes, tamén estudiou na escola de Camiños. E igual tamén entrevistaron a Sabela Pan. A verdade é que, se vos digo a verdade, pois non recordo o nombre, pero bueno, estuvo ben o episodio en sí, aínda que non teño moito máis para contarvos sobre outro tema. Non sei se quere, eu creo que xa polo tempo que temos o mellor é que xa contemos directamente What's Making Us Happy e deixamos outro tema que tíamos aí a medias para outra ocasión.
queredes empezar algún de vos? Noé, Rama. Ahora, cando digo que o tema que me fai feliz é o que nos deixamos aí sin falar, volvemos a liala. No, pero... No, pois vou decir que o que me fixo feliz esta semana é que volví unhas horas a Coruña, que me xuntei cos colegas e que comimos nun sitio que me gustou moito, polas vistas da ría e por... vamos, pola comida e o ambiente así en Xebre e tal, que recomendo ali nas xubias a Tasca Toquera. Así que podcast non patrocinado. Non patrocinado, non nos están dando nada a cambio. Sí. Perfecto, oye, a verdade é que nosotros tiñamos dudas de meter unha sección de recomendacións culturais, ¿no? Que non sabíamos moi ben se facelo ou non, se merecía a pena e tal. Bueno, creo que mereceu a pena solo porque meu primo recomendase unha tasca. Como dixiste que se chamaba? Que non... Toquera. A Toquera. Sí, a Toquera. Que según nos comentaros, pues, sí, bueno, levan aí moitas generacións aí ao lado, aí nas xubias ao lado da vía do tren. Bueno, non sei se como recomendación tamén por poñerlle un pouco os dentes largos ao meu primo, tamén comí co galo fai pouco, comimos debaixo da túa casa, comíase ben. Non sei se vale como recomendación, pero... Sí, a Crunia tamén, non? Foi aí onde comimos, non? Efectivamente, sí. Que agora o stalker que teñamos xa saberá onde vive Javier, cando vive na Coruña, que non é tan a menudo en realidad. Non, porque hai varios a Crunia. Sí, non vou decir que o piso leva desde noviembre sin ocupación. Máis que polos stalkers, polos ladros que non poden estar aí. Sí. Pero tes un ano, Rama, para ir por Pexelo. A saber onde te pilla. Daqui a un ano mellor ese piso xa está vacío. Spoiler. Bueno, Noé, tú queres algunha cousa máis mencionar últimamente que escoitaras? Parecería vos que ao ser unha sección que facemos todos os capítulos debería ter algo preparado, pero pillástedesme completamente sin preparar. Non sei, estou lendo un libro que me gusta bastante, pero tampouco unha barbaridade, así que en realidad non vou recomendar. Grande Amore. Vamos enchernos e vamos falar de cousas. Canción moi boa. Non sei se escoitache, Eloi, meu primo, no. Estou seguro que sí. Eu escoiteina, eu fixe en proselitismo de Grande Amore en Endaya e en Bayona. É unha canción, Eloi, que empeza dicindo ao final sempre faigo o mismo e non dice fago o mesmo, dice faigo o mismo e a mí xa me tiña desde aí. Eu creo que xa estaba xa posicionado a partir do primeiro verso. Entonces, a partir de aí, pues, foi a mellor. Eso, que estamos agora emocionados con él. Dentro dun ano, cando emitamos isto, pues o señor xa salerá todos os días en Radio 3 e non estaremos descubrindo a naide, pero o disco novo de Grande Amor está moi ben. Bueno, pois eu escoitarino porque aínda non o fixen, así que... Non fixemos proselitismo todo ben que debíamos, Javier. Gali Twitter proclamou no himno da Mariña. Efectivamente. A canción. Por Gali Twitter queres decir o Cascarelo. Cascarelo. Bueno, sí, pero hai retweets, non foi el solo. Bueno, eu máis que desta semana, eu sí que esta vez, desde a última vez que gravamos, estuve apuntando cousas, non? No fondo, como pasa tempo en que gravamos, pois dixen, vou dicir que cousas estuve escoitando así un pouco a un nivel máis superior, se queredes, non só un episodio concreto. Estuve escoitando Death, Sex and Money a raíz de que creo que fixo 7 anos e saliu nun episodio, entrevistaron a Anna Sale en Longform, parezco Noé mencionando Longform no Happy. A raíz desto escoitei o episodio que lle fixeron agora a ela, porque, bueno, sacou un libro, máis a entrevista que lle fixeran, pois, non sei, se fai 5 anos ou o que seña, cando estuvo no top das listas de Apple Podcast, creo, ou algo así, vamos, como cando tuvo éxito Death, Sex and Money. Estuve escoitando Death, Sex and Money, capítulos vellos, capítulos novos, delle así unha
unha nova molta, hasta un día que me enfadei con hasta houve cadrou a día que un día que me enfadei coa miña familia, enfadeime nada grave, ¿no? Pero despois puxen o podcast no coche e Death, Sex and Money era o que necesitaba, porque era que me confirmaba de que as cousas hai que falalas e non quedalas aí a que se enquisten, ¿no? Nada, estuve escoitando moitos episodios, eu recomendo moito, non sei se os coitades, pero recomendolle a todo o mundo, sobre todo se ten a personalidade esa como a min de que cree que é mellor falar as cousas e non deixar aí que se enquisten, ¿no? E falar serio de todo eso. Eso por unha parte. Non estuve escoitando moito, pero sí tiña un podcast que tiña pendiente recomendarvos casi falar, a lo mellor casi nun episodio en particular, que era Kerning Cultures, que non sei se escoitades, tiña a idea de... Que non moi boa pinta, pero non escoitei nunca. Estou igual que Noé. Estou igual que Noé. Ten boa pinta, Levo un ano aproximadamente, sí. Eu levo escoitando bastante tempo. E levo un ano dicindo, a ver se o gravamos dunha vez, pero sempre tuvemos outro tema. Esta vez traigo aquí porque creo que despois de salir en colaboración en Throughline 99PI, pois xa está claro que... Xa non yo descubres a nadie. Está claro que xa non yo descubro a ninguén e que xa chego tarde. Nada, termino a confirmación. Non sei se, supoño que vistes en Throughline que saliu co Operation Nemesis, non sei se escoitastes o episodio, pero a min é un dos que me gustou, a verdad, enseñoume sobre un pouquiño sobre o genocidio armenio. Sí. E tamén o capítulo de 99PI que falaban destes barcos á deriva, tamén é bastante reciente, ¿no? Sí, podría mencionar outro que gustoume tamén, o de que falaban do K-pop no Oriente Medio e norte de África, ¿no? Digamos, a influencia cultural de Corea nestas zonas tamén me parece moi interesante. Así que nada, claramente xa non cabe nun episodio particular porque non yo descubro a ninguén, pero confirmo vos que está ben, que ten boa pinta. Oye, dareille facer un hueco. A ver se para a próxima lo podo recomendar eu. A todas estas non é xa sei que estamos fora de tempo, fora de tal, que xa pero que mal rollo da Throughline, joder. De verdad, a mí parece un podcast moi bo, pero recientemente fomos a Galicia, que son pues 11 horas de coche. Cóstame normalmente decirle a miña parella, oye, déxame poñer podcast, basicamente, porque a mí non me interesan tanto. Entón é unha cousa que me deixa facer a mí porque vou conducindo as 11 horas e, bueno, pues sintes realmente culpable. Entón cóstame bastante convencela de poñerlle podcast en inglés, que non idioma no que, bueno, ela desconecta máis, non entenda, pero desconecta máis. E dixen, temos aquí, teño moitos de Throughline, podíamos ir escoitando, e empezou a mirar e dixo, vale, un sobre o genocidio armenio, outro sobre o genocidio uigur de China, outro sobre a represión da primavera árabe, outro sobre o genocidio palestino e outro sobre a Corte Suprema de Estados Unidos. E dixo, pouche poñer Spotify. Pois outro que recomendei, Death, Sex and Money, non sei se tampouco é a mellor opción se reacciona desa maneira, non? Porque hai podcast que non son pa encadenar. No, efectivamente, nada máis en tal, e despois poñerte un de humor para limpiar o paladar, non? Sí, é verdad. Hai non encadenar máis de un de Throughline, sí, non é recomendable, seguramente. Estou facendo memoria a ver se tiñan algún máis lixeiro e tal, pero non, eu non recordo. Igual é que os lixeiros, pois, como non é o seu forte, digamos, claro, que non triunfaron, pero eu creo que non fixeron nada así. No, é que son todos así. O máis lixeiro que tuveron últimamente, estou mirando unha entrevista sobre a fundación da NPR, porque cumplía 50 anos e estaban un pouco celebrando o cumpleaños, pero eso realmente é programación especial. Bueno,
ponlle a programación especial tiña o seu rollo del conquista racial, porque entrevistaban a unha activista sobre os dereitos civiles. Sí, bueno, pero é que eu non lle pido que non falen de temas sociales ou que non falen da actualidade, que piden non acabar deprimido con ganas de botar o coche fora da carretera, joder. Sí. Ponlle Radio Ambulante. Busca algunha das historias que son así bonitas, son en español, así non se quedará dormida. 5 horas oindo o paisano dos mapas de Santiago de Chile. Mira, a min o que me resulta simpático é Sam Sanders. Como fago bastantes horas seguidas en coche, sí que eses normalmente acumulo varios e escoito mellor 3 horas seguidas de It's Been a Minute. O tío caime ben. O sea, é máis levadeiro. Non é humor, pero é... Sí, é un estilo máis... É un bon host. É máis lixeiro. Sí, tamén falan temas serios e tal, pero digamos que dalle un toque máis informal. Sí. Bueno, pues cando volva... Ao final, metemos aí un mes que ven en Galicia, xa vos contaré. Tú, Noé, rámate que vas a escoitar mañá. Sábelo? Sí, It's Been a Minute. Teño guardados todas as santísimas recomendacións que fixemos de Podgalego para nada. Vannos botar do sitio. Teño unha lista de capítulos que levaba ao día, de podcast que levaba ao día. Ahora mesmo teño 561 sin ler, sin escoitar. Obviamente mitad vanse ir polo caldeiro, pero de It's Been a Minute teño ahora mismo 9 capítulos de media hora, 4 horas e media, lévame 5 chegar. Eses caen mañá. Bueno, pois xa nos contarás se tu veches que recoller cable. Want to know how to get the same cell coverage for up to half the cost? Well, instead of spending a fortune building and maintaining their own cell phone towers, Consumer Cellular just pays to use the same towers as the largest carriers and passes the savings on to you. Pretty smart, huh? Consumer Cellular. When freedom calls, we're here to answer. Call us at 1-888-FREEDOM. Half the cost savings based on cost of Consumer Cellular single-line 5GB data plan with unlimited talk and text compared to lowest cost single-line postpaid unlimited talk, text, and data plan offered by T-Mobile and Verizon May 2023.